O Mundial e o eclipse frearon as viaxes no verán, pero os habitantes do Barbanza recuperan agora os desplazamentos. Hai menos opcións hoteleiras e prazas de avión, polo que os prezos incrementanse. O verán está a deixar xornadas de calor no Barbanza, pero son moitas as persoas que aproveitan o período estival e as vacacións para facer as maletas e buscar outro destino. Sen embargo, este foi un verán atípico e dende as agencias de viaxes notaron un parón lixeiro nas contratacións, que volven a estar en marcha neste mes de agosto. O verán sempre é temporada alta, o que pasa que, bueno, este ano si é certo que houve acontecementos como o Mundial de Fútbol ou como o eclipse que tuvo a xente un poquinho máis entretida e deixando un segundo plano a contratación das viaxes. Ahora estáse dinamizando, este ano é certo que vai como a tiróns, pero ahora xa parece que vai collendo unha velocidade de crucero. O final do verán aquí nesta comarca nosa sempre é bo, porque no verán hai moita actividade, hai moi bo clima, vacacións dos rapaces e agora chega final de agosto, setembro, que é unha época moi boa aquí para esta comarca. De feito, as viaxes repuntan con forza nesta segunda quincena de agosto. A xente agora chega xa con ganas de contratar moi rápido, a diferencia dos viaxes que xa contratamos en outra época, onde tiñamos, digamos que unha antelación bastante larga a hora de contratar os viaxes. Agora a xente xa ven encima de fecha. O que tamén implica un encarecemento da viaxe ao non ter esa antelación. Os prezos suelen subir a medida que nos acercamos e contratamos con pouca antelación, pois temos que adaptarnos ao que queda, digamos, non? Hai hoteles que xa non teñen disponibilidade, compañías aéreas que xa tes que coller unhas tarifas un pouco máis elevadas e é complicado pois manejarse. Para nós como profesionais non é o máis adecuado porque traballamos con moita presión, pero, bueno, o mercado está así e nós o que queremos é vender de calquer maneira, sexa con antelación ou sexa encima de fecha. Uns custos máis elevados que xa coñecen os compradores ao decidir reservar a viaxe con pouca previsión. Xa ve que ten un remanente de cartos para poder gastar. Si é certo que este ano se está notando que a xente pois mira un poquinho máis o tema económico, porque, bueno, a vida está moi cara e non chega para todo. Tamén é verdad que moita xente non elimina as vacacións, pero si as reduce ou cambia de destino. En vez de irte 10 días, pois te vas 7, ou en vez de ir 7 te vas 5, ou en vez de irte a un destino de longa distancia, pois te vas a un destino de corta distancia. Os destinos soen ser os habituais, coas Illas Canarias e as Baleares como favoritos. Si é certo que tamén temos pois algún viaxe grande, en plan cruceiros familiares, para celebrar un evento de un cumpleanos pois dunha avoa, de un pai ou un aniversario grande, onde se van 8, 10, 12 persoas e se van pois de cruceiro e tal. Son, digamos que as cousas máis diferenciales que estamos notando este ano. O que si non motivou a xente da comarca a viaxar foi o eclipse vivido onte. Nos notamos, e os comentarios con outras axencias que son máis de receptivo, de recibir xente, pois que foi un tirón moi grande de xente hacia Galicia, porque era unha das zonas onde mellor se podía ver. Todo parece indicar que o verán deixará unha cifra elevada de viaxes entre a veciñanza do Barbanza.